Ola, bacaloures, tiñamos pendentes falarvos de Antón, que vos dixemos que estábamos un pouco preocupades porque estaba baixo de peso, coa pel moi mal, que tiñamos medo que fora algo grave, así que lle fixemos unha analítica, xa chegaron os resultados, e resulta que Antón ten o colesterol moi baixo e ten os valores de fígado, que están relacionados co funcionamento do fígado, algo alterados. Comentando isto con o noso veterinario, comentando tamén con Belén de Animal Academy, que xa vos falamos dela, que é unha compañeira que ten un santuario en Fuerteventura e que ademais é veterinaria, pois chegamos á conclusión de que o máis probable é que sexa un problema metabólico que lle estea imposibilitando asimilar os nutrientes de forma correcta. Entón, o que imos facer é suplementar a súa alimentación o máximo posible, dar unha alimentación máis rica, con máis nutrientes, con máis proteínas, e esperar un mes con esta alimentación para ver se hai melloras nesos valores de analítica, se hai melloras na súa ganancia de peso e tamén no aspecto da súa pele e do seu pelo. A pele, ademais, estamos tratando con cremas de cosmética Valentina, porque, bueno, xa que estamos na casa, pues empregámolas con eles tamén. E estes días, que a pesar de ser inverno está facendo sol, estamos empregando o ungüento solar para proteger a súa pel dos raios do sol e ademais nutrila cos aceites que compoñen a crema. Vou vos ensinar agora o almorzo que lle estou preparando. Vale, pois aquí está medio repoliño cortado en anacos. Vou engadir agora un bote de lentellas para aportarlle a proteína que necesita. Vale, irarei no ahora ben porque cunha man é complicado, pero seguirei botando ahora. Botarei un chorriño de aceite de onagra, unhas cápsulas que son para o tema do pelo con vitaminas, con biotina e grupo B, outras cápsulas que son, como sabedes que el tamén ten problemas de mobilidade, de articulacións e tal, pois son condoprotectores. Botaremoslle tamén Veggie Vital, que é este suplemento para cans de Veggie Animals que lle vai a dar vitalidade, e levadura de cerveza, que tamén ten moitas vitaminas do grupo B e proteínas, así que é un bo complemento nutricional. Imos ir facendo cada día máis número de comidas ao día, máis variadas, moi ricas en proteínas, complementándoas con complementos nutricionais, distintos aceites, colesterol bo, omegas, para ver se así conseguimos que mellore. Vou acabar de preparar o almorzo e acompañadesme agora a ver como se zampa todo isto. ¡Oh, qué rico! ¡Qué bueno! Vedes como ten a pel das orelliñas e o flaquiño que está, isto é todo pois porque non está asimilando ben os nutrientes da comida. Xa ya notábamos que había tempo que adelgazaba sen parar e ao principio pensábamos que era da dor, dos problemas que ten de columna. Como vedes, está así completamente curva. Iso é pola selección xenética que facemos deles para que se sean cada vez máis alongados e sacar máis carne deles. Claro, iso provocalle dor. Pero bueno, agora xa hai moito tempo que non ten unha crise de dor, porque, bueno, por outro lado, estar flaquiño sí que lle favorece pois non ter esas crises, non sobrecargar tanta columna.